O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida un programa máis ao Recuncho dos Libros, o espazo cultural de Radio Eume no que facemos un percorrido polas diferentes actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como en cada programa, como xa é habitual, acompáñanos a responsable da biblioteca, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Bo día, benvida un programa máis ao Recuncho dos Libros. Hola, bo día. Bueno, comezamos con un percorrido xa pola semana habitual, estamos en vésperas de festas, pero vos, como sempre, seguides ofrecéndonos esas novidades, falando de cómics, percorrendo tamén un pouquiño esas publicacións que teñen que ver coa nosa vila, e imos falar tamén de novidades que están por vir, pero se che parece, comezamos co decorrer habitual do programa. Hoxe luns falamos de novidades, que sempre traemos novidades para o público infantil, que serán máis ávidos lectores agora nesta época estival, pero tamén para o público adulto. Comezamos por infantil, non? Como sempre. Sí, traigo vos un libriño de Estefanía Padullés, que se chama O Reino de Libeliño, está publicado por Hércules Edicións, e na que a autora é responsable tanto do texto como das ilustracións. Estefanía Padullés, xa creo que algunha vez xa recomendamos algunha cousa dela, e tamén ten estado na biblioteca facendo algún obradoiro cos rapaces, aínda que non é galega, se estableceu en Galicia hai un tempo e desde eso publica asiduamente literatura infantil e tamén en poesía para adultos en galego. Nada, esta noveliña que está pensada para rapaces e rapazas de máis de 9 anos ou así, pois é un libro cheo de personaxes así de lenda, dragóns, princesas, bestas fantásticas, un pouco nesa liña, ¿no? Con unhas ilustracións de Estefanía bastante chulas e unha noveliña, o sea, doada de ler e fácil de entender, digamos, ¿no? Unha lectura estupenda para estes días de verán, que gusta así algo fantasioso e fresco, ¿no? Sí, ademais, como distí, non, que ten eses toques da literatura infantil clásica, non, dos contos máis de sempre, princesas, dragóns, as ilustracións tamén son de corte bastante clásico, sen ser demasiado infantís, pero bueno, que acompañan moi ben ao texto. Sí, digamos que todo este mundo fantástico do libro está un pouco baseado nos contos tradicionais, non? Nestas figuras dos contos tradicionales do dragón, da princesa, de non sei que siguen gustando igual que sempre, claro. Esta sería a novidade para público infantil en lingua galega, pero tamén sempre nos propoñedes algo en lingua castelá. Sí, en lingua castelá traigo vos tamén unha noveliña para rapaces e rapazas a partir de 9, que se chama Elige tu estrella. Forma parte dunha serie que se chama Ideas en la casa del árbol, que son como unha serie como un grupo de amigas que digamos que se reúnen aí nesa casa del árbol e digamos que as cosas que lles pasan e tal, ¿no? Son uns libros que sobre todo se centran no valor da amizade, no desenvolvemento personal, bueno, un pouco por aí, ¿no? E xusto este número, digamos, este libro, pues unha delas está de aniversario e as outras deciden regalarlle algo especial e van a ir a ver as estrelas un día pola noite, ¿no? E digamos que dai arranca unha serie de aventuras e de cousas, ¿no? E ademais foi unha desiderata que nos fixo unha recomendación que nos fixo unha usuaria, o sea que damos por suposto que vai a ser un libro que vai a gustar moito, de feito está prestado. Bueno, pois mira, tamén, como sempre, falamos aquí, non, desas desideratas, desas doazóns, deses aportes dos usuarios e usuarias da biblioteca para darlles unha segunda ou unha terceira vida a este tipo de publicacións que sempre se poden aproveitar. Pois sí,
E agora vou vos a recomendar uns libros que traemos de adultos. Traigo vos de adulto unha obra moi grande que temos na biblioteca, digamos, aquí temos un dos tomos, pero creo que temos 20 ou 21, que se chama La gran obra de los caminos de Santiago, e desas obras que a veces un non tería na casa, ¿no? Porque son moi voluminosas ou porque son moi pesadas ou moi caras ou que seña, pero que están guai para visitar ou para revisitar aquí na biblioteca. É unha colección na que se fai un percorrido por os diferentes camiños de Santiago, por todas as rutas e, sobre todo, facendo fincapé na cuestión artística, en todas as obras de arte, as igrexas que se poden recoller, que se poden visitar ao longo do camiño. Está feito baixo a coordinación de Luís Beas Costilla, que é un xornalista especializado en arte, e tamén coa colaboración de Juan Manuel Bonet, que de feito foi un dos directores do Museo Reina Sofía no seu momento. É unha obra de gran formato, de moita calidade de fotografías e de papel e de tal, moi para quen lle interese ao mundo da arte e para quen lle interese o Camiño de Santiago, pues moi interesante. Este é o último volumen que incorporamos á colección, que fomos mercando aos poucos, e creo que, bueno, que pode resultar bastante interesante para esas persoas que lles encanta o mundo do camiño e que ao mellor fixeron o camiño por algunha ruta e están pensando en facelo por outra distinta, non? Sí, un pouco o que distí recorda este gran formato, esas enciclopedias que tiñamos nos anos 70, 80 ou 90 nas casas, aquelas enciclopedias de consulta ou aquelas grandes coleccións non temáticas. E, bueno, o Camiño de Santiago, dende logo, é un dos temas dos que máis se escribe ou dos que máis se fala en Galicia, pero a veces somos nós mesmos os que menos coñecemos dese camiño, e está ben que haxa este aporte dende o punto de vista cultural, porque dende o meu humilde punto de vista parece que moitas veces só nos centramos en facer o camiño, percorrer etapas, pero que non nos paramos en ver o que temos ao noso redor. Claro, e ademais, a parte da cuestión religiosa, non? Evidentemente, unha das motivacións para facer o camiño podería ser esta, non? A artística, a de ir percorrendo os espacios todos que hai ao longo do camiño, que moitas desas igrexas naceron precisamente vinculadas ao camiño. Hai un tipo específico de igrexa que ten que ver coa igrexa de peregrinación, non? Que con unha feitura determinada que estaba pensada para os peregrinos. Entonces creo que pode ser interesante calquera amante da arte lle pode interesar botarlle un ollo a estes libros. Moi ben, pois esa recomendación en castelán e en lingua galega para adultos que traedes. E en lingua galega traigo vos que creo que nunca trouxemos unha obra de teatro. Se chama Reconversión, de Santiago Cortegosa, e fala da reconversión do naval, neste caso centrado o espacio de Vigo, pero bueno, que aquí témolo moito máis, o sea, temos ese feito máis cerca en Ferrol, non? E tamén nas Pontes, que sufriu nese momento tamén da reconversión, pois a pechada de Enfersa aquí. Foron eses anos 80 de toda esta cuestión industrial de reconvertir empresas e tamén épocas de moitas movilizacións obreiras e tal. E a obra, digamos que está baseada un pouco na historia de seu pai, do pai do autor, que traballaba no naval en Vigo e digamos que sufriu na súa propia pel a cuestión da reconversión. E que ademais, se vos apetece botarlle non é algo que a xente este a mellor moi afeita a ler teatro. Sin embargo, creo que é unha cousa que deberíamos que podríamos disfrutar. A mellor temos certos prexuicios e é interesante ler teatro. E, ademais, sabendo que esta obra vai a vir a programación das Pontes en outono, polo tanto, se lle queredes botar un ollo primeiro e ler o texto para logo ver como a compañía Ibuprofeno Teatro, que é a quen vai a traer a obra ás Pontes, fixo a adaptación deste texto, ¿no? Que ademais creo que é unha obra moi interesante porque os actores fan como unha charanga e hai unha parte que é como musical, resulta seguramente moi atractiva, e convido vos a que lle botedes primeiro unha ollada ao texto orixinal de Santiago Cortegosa. Sí.
un pouco tamén como facemos nesas recomendacións de libro e peli, non? Que sempre recomendamos unha obra, digamos, literaria acompañada dunha peza audiovisual, neste caso o teatro, e como ti decías, que non é habitual que recomendemos neste espazo lectura de unha obra teatral, pero dende logo o formato parece que se presta, e aínda por riba, pois claro, coa temática que nos toca tan de preto. Claro, además, neste momento que vivas Pontes tamén, que en certa medida non deixa de ser unha reconversión, pois tamén é interesante visitar este tipo de textos, ¿no? Que ao fin e ao cabo son historia de Galicia tamén, porque eso forma parte da nosa historia recente e foi definitivo para moitas persoas, ¿no? E cambiou a vida de moita xente, todas estas cuestiones da reconversión. Entonces, bueno, me parece que pode ser unha aposta interesante. Bueno, unha recomendación moi chula e sobre todo diferente, que tamén a veces temos que sair, como se adoita dicir, da nosa zona de confort como lectores. Pois se che parece, Anabel, continuamos o percorrido pola semana, chegamos ao martes de cómic, que creo que tamén traedes unha obra que nos toca bastante de preto en Galicia, que tivo moitísima repercusión con unha novela e logo con unha posterior serie, pero agora toca a novela gráfica. Pois si, traigo vos a novela gráfica de Fariña. Tamén temos o libro original de Nacho Carretero, pero en esta ocasión traigo esta versión en novela gráfica de Luis Bustos. Bueno, que decir, ¿no? O sea, todo o mundo conoce Fariña pola serie, ou conoce Fariña pola obra de teatro, ou conoce Fariña polo texto original de Cortegoso. Supuso un momento, creo que un punto e aparte no audiovisual galego. Sí, se pode chamar eso audiovisual galego, porque, bueno, realmente estaba en castelán, pero, bueno, me refiero para a produción de textos aquí, ¿no? E aunque a veces nos queixamos un pouco deste encasillamento, digamos, dos personaxes galegos no narcotráfico, pero, sin duda, esta é a serie e esta é a novela sobre eso, ¿no? E a novela gráfica. Porque é moi fiel á realidade, porque Nacho Carretero é un autor moi documentado, non é un xornalista que fixo a súa obra de ensaio en Fariña moi documentada e digamos que escapa pouco da ficción. E me parece que pode ser unha aposta, además estéticamente é unha aposta bastante chula, a mí me parece unha obra, unha novela gráfica bastante chula e unha forma de achegarse a esa historia desde outro punto de vista. Neste caso, de esta materia narrativa ou desta materia ficcional, digamos que temos serie, obra de teatro, ensayo, novela gráfica, temos de todo, ¿no? E é unha forma máis de achegarse a esa historia. Sí, ademais, como ti dicías, o que foi a serie en sí supuxo un fito no audiovisual galego, porque moitísimos actores e moitísimo persoal da produción era galego. Bueno, quizáis sí que é verdade que era como volver ao estigma que se nos atribúe, non, en moitas das series ou películas que se fan sobre Galicia, pero neste caso está basado en feitos reais, moi reais, e que foi unha realidade que viviu moi de preto unha zona moi concreta de Galicia, pero que afectou a toda Galicia e a toda España, que foi unha época moi convulsa naqueles finais dos 80, principios dos 90, e que, bueno, non estivo exenta de polémica, non? Con denuncias por parte de algúns dos afectados. Secuestraron o libro no seu momento. Sí, a verdade que foi unha época... A ver, eu creo que tamén en Galicia tiña nese momento, digamos que todos os ingredientes necesarios para convertirse en unha especie de Sicilia a la española, ¿no? Porque había moita precariedade laboral, porque había xa un pasado de narcotráfico, non, pero un pasado do tabaco que, digamos, que había unha estructura xa, e ademais certa permisividade social, porque a xente non vía mal a cuestión do tabaco. Entonces eu creo que eso tamén foi como unha entrada doada para isto, ¿no? E no seu momento, cando a serie saiu, efectivamente, se secuestrou o libro de Fariña e digamos que foi moi comentado, ¿no? E eu creo que tamén esa serie supuxo ao mellor a porta aberta para moitos actores galegos a ficción nacional,
o sea que creo que aí se deron a coñecer moitos actores que despois ao mellor triunfaron noutras series ou fixeron máis ou traballaron máis, digamos. E tamén unha reivindicación do acento, de moitas cousas, no, que tamén está ben, e que creou unha escola, porque a partir de aí se fixeron outros produtos audiovisuais nos que tamén está ese, non solamente o acento galego, senón o acento andaluz ou catalán ou de calquera sitio, no? Dándolle unha dignidade, digamos. Sí, tamén, dende o meu punto de vista e por experiencia e por relación co sector audiovisual, tamén creo que serviu como un pulo e unha posta en valor do que a produción en Galicia, porque logo foron moitas produtoras de fora de Galicia que viñeron a producir as súas series aquí. Eu penso que quizáis a que máis éxito tivo nos últimos tempos foi Rapa, non? Que tamén era unha serie ambientada en Galicia con actores galegos, aínda que os principais fosen de fora, pero si o que distí se mantiña a esencia de Galicia, o acento galego, sen ridiculizalo ou sen estigmatizalo, senón como incorporando como algo normal e mesmo eso, empregando as localizacións, as paisaxes. Tivemos dentro das 3 temporadas que tivo Rapa pois varios perfis, non? O perfil máis rural, o perfil máis industrial, pois do naval, non? Do que falábamos. Entón, creo que tamén este achegamento dende o punto de vista da novela gráfica é como un aporte máis, como falábamos antes, xa limos o libro, vimos a serie, vimos a obra de teatro musical e agora temos este achegamento en forma de novela gráfica que seguramente tamén será outra perspectiva ou outro punto de vista diferente, aínda que manterá a mesma liña argumental, pero que nos sirve tamén para ter outra perspectiva a maiores do que foi todo ese evento daquel narcotráfico de finais dos 80 e principios dos 90. Sí, eu creo que é unha materia que todavía nos deixará moitos produtos máis, é unha materia narrativa moi interesante. E bueno, eso para chegarnos tamén moitas veces hai xente que ao mellor se asusta un pouco de empezar a ler o novelo, por exemplo, o libro de Carretero, que bastante, o sea, ten moita documentación e tal, e ao mellor unha chega desde a novela gráfica pois é máis doada. Moi ben, pois dende logo unha proposta ben interesante para este martes de cómic. Agora continuamos avanzando, chegamos ao mércores de Entreversos, o día no que falamos de poesía. Sí, entregovos un dos meus libros preferidos do mundo mundial, Unicornio de cenorias que cabalgas os sábados, é do grupo Roncés, o sea, que se formou e desapareceu con a mesma rapidez. Este grupo Roncel estaba formado por Xoan Carlos Rodríguez, Manuel Cortés, Miguel Montes, Sergio Iglesias e Xavier Cordal. Cando eran estudiantes en Santiago fixeron esta especie de grupo poético que facía sobre todo recitais e performance, e que despois, unha vez que se disolveron, quedou este libro, digamos, como mostra daquelo que facían, non? Foi un libro que no seu momento tuvo unha influencia brutal porque se toma dunha forma totalmente humorística e moi cínica os clásicos galegos, desde o coñecemento, o sea, desde que se ve que eles leron eses clásicos, ¿no? Lía cando decidí recomendar este libro, lín así un pouco sobre el, que todavía é hoxe o día en que en moitos sitios, en moitos bares, se recitan os poemas de Roncés, ¿no? É un libro super divertido. Todos os poemas son moi divertidos, además teñen esta cousa como vanguardista, dadaísta e tal, e son maravilla, ¿no? Leo, por exemplo, un dos poemiñas, pois son poemas super cortiños todos, que se chama Neotrovaderismo. Dice: ondas de mar de Vigo, se vestes meu amigo que marchei. Todos son así, o sea, moi graciosos. Por exemplo, Uxío, imos che facer a parcelaria e vaste cagar en Dios. Se refire ao Uxío no Boneira e ao Caurel, que lle van a facer a parcelaria e lle van a fastidiaros. E todo é así. Hai un moi gracioso sobre que se titula Galicia, que me lo sei de memoria. Dice: todo na miña terra é paisaxe, menos traxe, paxe e garaxe. Son poemas moi divertidos, pero que teñen tamén bastante fondo lingüístico, filolóxico, e non coñezo ninguén que non lese este libro que non o amase profundamente. E é unha forma de achegarse á poesía desde outro punto de vista, humorístico, digamos.
creo que os recitais que facían eran do máis surrealista, que podían, por exemplo, que creo que en algunha ocasión se pasaban ao mellor varios minutos ou incluso cerca de xa da hora sin facer nada, o sea, facendo cousas como tirar cartas nun sombreiro ou calquera cousa así, e a xente escachaba coa risa e lle parecía estupendo. Eran performances máis que recitais poéticos. E tuve a sorte de ver un recitado destes nunha outra noite na NASA en Santiago, que foi maravilloso. Sí, claro, que un dos autores que citas é Manuel Cortés, integrante do grupo Chévere, ademais co que tuve eu a sorte de traballar en algúns formatos televisivos, e, bueno, unha das mentes privilexiadas dos últimos anos dentro da creación audiovisual en Galicia. Bueno, non coñecía esta obra, nin coñecía este colectivo, pero, dende logo, creo que se acaba de converter neste mesmo momento no meu libro favorito de poesía, porque lémbrame vagamente tamén a un dos grupos ou performantes meus preferidos de sempre, que son os da Ría, que é un pouquiño que eles tamén fan ese referentes aos grandes clásicos galegos, danlles esa volta de tuerca, non? Co cachondeo, non? Xa o propio nome do grupo, que se chama Ronselz, que fai referencia a Ronsel, a revista de poesía clásica, digamos, pero eles usan Rons e Selz, ¿no? Como un combinado. E na parte de atrás do libro explica, dice, tras publicar este libro, o grupo Ronselz decidiu disolverse amigablemente por non reunir os requisitos de Peterson para constituir unha xeración. Entra así por dereito na historia dos colectivos míticos da cultura galega. Isto dos requisitos de Peterson é unha cousa que estudian os filólogos de cando se pode considerar a un grupo de poetas unha xeración, e eles se xogan todo o rato con esas digamos, cuestións filolóxicas e literarias clásicas, pero dándolles unha volta, ¿no? E realmente é maravilloso. Eu recomendo a todo o mundo, é moi divertido e logo ten unha calidade unha calidade literaria tamén. Recorda un pouco, pois eso, a esos sismos das vanguardas, o dadaísmo, porque hai algunhas cousas que a veces é difícil atoparlles o sentido, ¿no? Pero é un libro maravilloso. Claro, que dicías ti, non? Que seguramente fixeron todo este achegamento aos grandes clásicos dende o coñecemento, quer decir que evidentemente tiñan un grandísimo coñecemento dos autores galegos, da literatura galega, da filosofía, da filoloxía. Entón iso, sumado a mentes creativas, pois dá como resultado estas obras desternillantes. E unha cousa moi interesante que eu creo que podes facer ironía ou rirte das cousas cando de verdade estes respeto, no sentido de tamén cando a veces temos ese respeto reverencial por algo e non nos permitimos ni siquiera tal, fraco favor. Creo que dicir que isto tamén é unha forma de incorporar esa cultura toda dunha forma natural. Son os nosos clásicos e nos rimos deles, como podíamos rirnos del Quijote. Bueno, pois moitísimas gracias en especial por esta recomendación que eu non coñecía, pero xa che digo, estuve desexando vir por aquí e pedilo en préstamo para botarlle unha ollada con moita máis calma. Continuamos, agora pasamos ao xoves, onde sempre recomendamos unha obra literaria que vai acompañada da súa versión audiovisual. Eu non sei que é o que nos queredes propoñer esta semana. Pois mira, recoméndovos unha obra máis clásica imposible, Oliver Twist, de Charles Dickens, porque justamente esta semana estiven vendo o musical de Oliver, a película do 68, que ademais tuvo un montón de Oscars e de premios BAFTA e de un montón de premios. É unha película de Carol Reed, un musical clásico. Si lle botades un ollo, tedes a ocasión, por exemplo, de velo en filme, se queredes, si lle botades un ollo veredes que todas as cancións vos soan, o sea, porque son moi coñecidas, e que conta, bueno, con uns actores ingleses maravillosos, por exemplo, Oliver Reed ou Ron Moody, que fai este personaxe de Dickens, que é este señor que ten esa banda de nenos ladróns e é maravilloso, e conta esa historia do Londres
Londres victoriano e do intento deste neno de Oliver por mellorar e por chegar a algo, ¿no? Desde o orfanato hasta despois estar que despois o venden a unha funeraria para traballar, despois se escapa e empeza a traballar con estes nenos ladróns na rúa e o musical é delicioso tedes que velo porque é maravilla absoluta. Sí, ademais, como ti dis, non? É un clásico da literatura de sempre, da literatura universal, que eu penso que non pode faltar na librería ou na biblioteca de calquer lector de sempre, porque, bueno, estas obras pois retratan moi ben ese Londres vitoriano que logo se retratou tamén en outras obras, en outros musicais, pero penso que todas esas obras medran un pouco a raíz deste autor, penso eu, non? Sí, bueno, todo a iconografía que temos do Nadal, desta cousa victoriana e todo eso ven un pouco a través das obras de Dickens. Ademais, temos a posibilidade de lelo en galego, porque o libro que vos traigo é unha traducción ao galego e está guai tamén achegarse aos clásicos desde a nosa lingua, non? E o musical é delicioso. Eu estive vendo esta semana e recoméndolo encarecidamente. Moi ben, pois xoves xa o deixamos atrás e pasamos ao venres. Como comezamos semana, temos nova autora do mes. Que nos traedes este mes de xullo? Con quen imos a convivir durante este mes? Pois con Rosa Aneiros, a escritora galega, xa a presentamos brevemente no programa anterior. Traigomos en esta ocasión un libro en concreto, Resistencia, que foi un gran éxito de Rosa Aneiros, unha novela histórica, e tamén este momento, a partir de aquí, eu creo que quizás sería unha das primeiras, cando en galego se empeza a facer tamén novela de xénero, digamos, e digamos que esta novela histórica cumple todos os requisitos para unha boa novela histórica, unha boa documentación, personaxes reais e personaxes ficticios convivindo con eses reais con completa verosimilitude, ¿no? E unha fidelidade aos feitos que se contan. Se desenvolve en Portugal na época de Salazar e a Revolución dos Carabeis e é unha historia realmente interesante. Rosa Aneiros estuvo xa en algunha ocasión na biblioteca porque léramos o seu libro Veu visitar Momar no Club de Lectura e estuvo aquí. É unha muller maravillosa que traballa programando no Consello da Cultura Galega e recomendo vos que vos acheguedes a este libro, que hai bastantes aficionados na biblioteca a novela histórica e que tamén é unha maneira de enterarnos un pouco da historia de Portugal, que a veces está aí ao lado e non sabemos nada deles, ¿no? Digamos que son eses veciños que moitas veces descoñecemos. Entonces é unha forma tamén de achegarse a esa historia portuguesa. Pois que boa recomendación, como dicías ti, non, para tamén achegarnos un poquinho máis ata Portugal, que moitas veces, sobre todo, os povos e as vilas que son raianos, que comparten fronteira con Portugal, quizáis están máis afeitos a ese intercambio diario, non, de transitar en esa fronteira, pero os que estamos ao mellor un pouco máis alonxados non estamos tan familiarizados, xa non só coa súa historia, senón coa súa cotidianidade, que é moi semellante á nosa. Sí, ademais da lingua, evidentemente, tamén o folclore, as lendas, todo se parece un moito, sobre todo do norte de Portugal, ao mellor xa non tanto do sur, no? E ao mesmo tempo é un gran descoñecido. Entonces, ainda hai pouco escoitando a radio que alguén falaba do país veciño, referíndose a Francia, e alguén que estaba na tertulia decía, jova, ou Portugal, que parece que sempre nos olvidamos de Portugal e máis veciño é Portugal casi que Francia, polo menos a fronteira é máis longa, non? Entón, eso, un pouco unha maneira tamén de recuperar eso, a historia de Portugal. E logo tamén os venres sempre falamos de algunha publicación que ten que ver coa nosa vila ou coa nosa comarca, e creo que hoxe traemos unha novidade. Traemos a revista de Estudios Históricos UME. Hoxe venres, este venres se fará a presentación da revista na Casa do Peso.
acudides e podedes, porque ademais a xente que este no público vai a levar a revista para casa e é unha lectura moi interesante. Na biblioteca temos todos os números da revista desde que se publicou a primeira vez, trae artigos moi interesantes de moitos temas distintos que poden interesar a moitas persoas, non solamente estudios máis históricos en profundidade, sino tamén entrevistas a persoas salientables da nosa vila, ¿no? E que nos contan esa historia, esa intrahistoria, ¿no? Esa historia privada que nos pode resultar moi interesante porque a coñecemos. E nada, animos a que vayades á presentación da revista e se non podedes ir, a que vos pasedes pola biblioteca despois a botarlle un ollo a estas revistas que son super interesantes. Claro que realmente o traballo que fai esta Asociación de Estudos Históricos é tan importante porque non só recaba, como ti dicías, non? Fitos históricos pois da época medieval ou demais, senón que tamén recupera eses persoeiros que tiveron relevancia na vila, pois eso, nos últimos anos ou nos últimos séculos, por así dicir, e tamén nos sirve para ter unha perspectiva moito máis ampla, non, do que foi a vila e de por que é como é hoxe en día e todo ese percorrido histórico que tivo as Pontes ata chegar a hoxe en día pois bueno, é unha maneira pois de recoller nestas revistas, nestes libros, nestas publicacións, facer unha especie de bibliografía ou de obra de consulta histórica sobre a nosa vila. Sí, además son responsables do premio de etnografía e de historia que promove a asociación, que tamén fai que pois a mellor estudiantes ou se animen a investigar cuestiones relacionadas coas Pontes ou coa comarca, e me parece que é unha labor moi chula e moi interesante. Nos podemos enterar de moitas cosas. Por exemplo, neste novo número vamos a ter o artigo que fai Marisol Souto sobre as mulleres que traballaron na mina, e me parece unha perspectiva super chula para achegarse á historia da mina, porque moitas veces damos por suposto de que non houbo mulleres aí, ¿no? Todo ese tipo de cousas, moitas veces cando fan etnografía, entrevistando a persoas maiores que nos contan como era a vida nas Pontes, nos dan outra perspectiva distinta do que era a vila, e creo que eso é un valor. Hai que mirar cara adiante, pero non hai que olvidar nunca o que pasou, ¿no? E non hai que olvidar como era a vila antes. Se explican moitas cousas a través de coñecer a historia, ¿no? E é, como sempre, además un grupo de persoas de maneira altruísta que traballan para todos, digamos, e me parece interesante ir alí e apoyalos na presentación da revista. O sea que, por favor, si podedes, achegadevos. Pois aí queda esa recomendación para que nos acheguemos ata a Casa do Peso a presentación desta nova revista de UME, que, como distí, pois ten o dobre mérito, non, de que se fai de xeito totalmente altruista, que xa levan tantísimos anos facendo este traballo de recuperación do que chaman hoxe en día a memoria histórica. E antes de despedir o programa, adiantamos algunha das cousiñas que van a vir, porque xa estamos para a semana metidos de cheo na programación das festas, porque aínda que comezan oficialmente o día 18, xa vamos a ter cousas, actividades, non? Falábamos aquí en anteriores programas pois desa exposición de unha foto, un poema, pero que temos aí concretamente para estes vindeiros días? Pois sí, a semana que ven inauguramos a exposición o día 10, con un recital na Casa do Peso, e xa empezamos a seguinte máis, esta semana inauguramos a exposición o día 10, e xa agora estará colocada, e despois a semana que ven empezamos o Parque Activo, que este ano se fai un pouco adiantado ás festas. Empezamos o día 14 ata o día 17 e vamos a estar no parque en horario de mañá e de tarde, e vamos a ter todos os días unha actividade para rapaces, teatro de rúa, música, actividades musicais coa colaboración do Conservatorio de Elena Tenreiro, tamén música infantil con Paco Nogueiras, con Brais das Hortas. Creo que vai a ser unha programación que vos vai a gustar moito, pero para a semana desmenuzaremosla máis.
Moi ben, pero aí queda antes esa recomendación da inauguración da exposición, da exposición de unha foto, un poema, da cal xa tedes tamén un libro recopilatorio das edicións anteriores e tamén do cal falamos aquí nos pasados programas. Sí, é que está para a súa consulta e que está moi chulo. Sí, falamos a semana pasada deso, recomendamos vos o libro e o día 10, se vos apetece, pois haberá un recital poético na Casa do Peso para presentar a nova edición da exposición. Moi ben, pois Anabel, moitísimas grazas como sempre por acompañarnos un programa máis neste recuncho dos libros e falar de literatura, de cultura e de cousas super interesantes. Ata o próximo programa. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.